Despregando unha pancarta no balcón da Casa da Luz, Pontevedra deu hoxe visibilidade ao Día Mundial da Síndrome de Down. Formar, informar e axudar a esa integración social e laboral das persoas que teñen este síndrome, que son persoas perfectamente capacitadas para moitísimas cousas, e é cuestión de ser conscientes e de facer un esforzo económico e social de formación e de integración, non? Neste sentido, creemos que hai moito que avanzar, ten moito que avanzar aínda a sociedade, pero que se está avanzando, non? Estiveron representantes da Corporación Municipal e tamén membros da Asociación Down Pontevedra Xuntos, unha entidade que traballa a prol da inclusión laboral e social das persoas con este trastorno. É un día que, en teoría, non debería de existir, pero que, por desgracia, aínda sigue sendo necesario. Aunque se avanzou moito, evidentemente, todavía hai casos que necesitan reflexión e demais. Es para tener un trabajo y pensarme a buscar trabajos y emplearme. Ser vida dependiente, que yo quiero, también quiero hacerlo, pero yo sola. Juntos, hacer trabajos, hacer gimnasia, ordenadores e negocio. Dende o colectivo recoñecen que un dos retos que se lles presenta na actualidade é abordar o envellecemento das persoas con síndrome de Down. Actualmente, o aumento da esperanza de vida fai que se sitúen nos 65 anos, abrindo novas necesidades. A atención a persoas xa en edade escolar e tal, xa está non superado, pero ben avanzado, pero no tema de envejecimiento hai que unha mentalización. De hecho, se están dando charlas en geriátricos, con profesionales de sanidade, nos hospitales, para que traten isto con cariño, que sepan que son persoas como as demais, necesitan os seus cuidados, pero nada máis. Xuntos explica que dende hai 10 anos traballan nun proxecto que aborda o envellecemento das persoas con este trastorno, iniciativa que recentemente foi premiada pola Deputación de Pontevedra. Tamén é certo que teñen un deterioro máis prematuro, co cual este proxecto que desarrollamos de envejecimiento sirve para que tratar esas cuestións e que melloren unha calidade de vida superior, aproveitando todos os recursos que existen na comunidade. É un pouco esa tarefa. O Día Mundial da Síndrome de Down tivo eco en diferentes cidades e vilas galegas co despregue de pancartas e o coalumeado de monumentos coas cores amarela e azul. Pero o acto central de Galicia celebrouse na Coruña.